O neno inverno é unha historia dun neno albino que está acostumado a ser diferente e que isto provoque a mofa por parte de algúns compañeiros. Alberto é moi sensible a calor e ten limitacións físicas. Encántalle ir á biblioteca e aprender, é un neno moi curioso. Alex é unha compañeira da clase inteligente, alegre e con personalidade. Con ela descubrirá o verdadeiro significado da amizade, ademais dun máxico poder oculto. Alex axudarao a ser el mesmo e a superar atrancos que cuidaba insuperables. Se o neno inverno fose unha estación, sería o inverno. Se fose unha cor, sería a cor branca. Se fose un postre, sería o xeado. Se fose un animal, sería o lobo. Se fose un sentimento, sería a amizade. Se fose unha estación, sería o frío. É unha fermosa historia de superación. A súa lectura axúdache a lembrar o verdadeiro significado da palabra amizade. Provoca distintos sentimentos no lector. Te enrura cando te decata das limitacións de Alberto. Rabia cando algúns compañeiros se mofan del. A súa prosa é clara e directa, nada rebuscada. É un libro moi sinxelo de ler. Pon de manifesto a diferenza como signo de riqueza. É un libro onde tamén está presente a maxia. Alberto ten un poder oculto.